Benvidos a este episodio de T70 Soul, o ese meus días en Garaxeoni. A ese historias máis fermosas e profundas da vida fican a miúdo agochadas baixo as capas poeirentas das nosas propias experiencias. Hoxe, o Héctor Rayes Chandrani Madanlal Jain lévanos a unha desas galerías do seu pasado. Esta é unha lembranza de hai 4 ou 8 anos, que nos transporta aos días no Jabalpur en Guinerín College. Mais, en realidade, esta é a historia do amor silencioso dun pai, o orgullo polo seu fillo e aquel momento, extraño, no que a despedida e a esperanza de volver verse latexan xuntos. Escoitemos a conmovedora lembranza de Rayes Gui, Estrañeza. A lembranza ten máis de 4 anos. Estudaba no Jabalpur Engineering College. Nesa época, viaxaba a miúdo entre Jabalpur e Garaxeoni. Un bo autobús da empresa estatal de transportes chegaba de Balagat a Garaxeoni ás 5:30 da mañá. Nos días en que tiña que partir de Garaxeoni cara a Jabalpur, tiña que erguerme cedo. O ese meus avós, o meu pai e a miña nai erguíanse cedo todos os días de todos os xeitos. Cando estaba listo e saía da casa, os meus avós e a miña nai viñan á porta cos ollos mollados para despedirme, pero o meu pai acompañábame a pé ata a estación de autobuses. A maioría das veces, o meu pai e eu íamos camiñando. Ao facelo, tamén aproveitaba para dar o seu paseo matinal. Mentres camiñábamos, as limpadoras estaban a barrer as rúas. Garaxeoni comezaba xusto a espertar. Como había un silencio infrecuente a esa hora, o canto dos páxaros, especialmente o dos corvos, escoitábase con moita claridade. Agora xa non quedan tantos páxaros. Chegábamos á estación de autobuses. Ali, a mirada do meu pai buscaba outros pasaxeiros. Se atopaba algunha persoa maior coñecida, presentábame ante ela e dicía: "Este é o meu fillo. Estuda, en Guinerín, en Jabalpur. Vai cara ali agora mesmo." Tras esa presentación, sentía a seguridade de que me confiara a unha persoa maior e de que non tería problemas durante a viaxe. Fixábame na forma de falar do meu pai. Sentía un orgullo inmenso ao usar a palabra, en Guinerín. Despois viña a espera polo autobús. Como non había ruído, recoñecía o son do autobús a 1 quilómetro de distancia e dicíame que estivese listo co equipaxe. Cando o autobús paraba, entraba a xiña e reservábame un asento libre diante, nos asentos de atrás sacúdese máis. En canto acomodaba a equipaxe e sentaba, el saía e quedaba de pé xunto á ventá. Viñera para acompañarme ao autobús cara a Jabalpur, pero cando xa estaba sentado e o autobús ia partir, sentía como o seu corazón se conmovía ata as bágoas. Era un momento extraño. Tiña que enviarme a Jabalpur, pero ao mesmo tempo entristecíase por deixarme marchar. O autobús partía. O ese seus pasos volvían cara ao fogar. Vino chorar abertamente en moi poucas ocasións. Comprendo agora que choraba en silencio en cada unha desas ocasións. Toda a nosa vida está chea de tales extrañezas. Acaban de escoitar a lembranza de Rayes Gui, Estrañeza. O amor silencioso do pai, a súa espera xunto ao aventado autobús e a súa orgullosa pronunciada palabra, en guinerín, todo isto lémbranos os sacrificios calados dos nosos pais. A vida é realmente unha fermosa arte visual feita de tales extrañezas e momentos agridoce. Agardamos que esta historia teña tocado algún recuncho do seu corazón. Grazas por escoitar, a Tría, ese Ambicións. Sigan atentos para máis historias non contadas como esta. Un saúdo cordial.